Os militares súmanse á loita contra os lumes forestais. Entre o 15 de agosto e o 30 de setembro patrullarán os montes galegos no marco da Operación Centinela. En una de las misiones de las Fuerzas Armadas, que es apoyo a la sociedad civil, en aquello que puede ser más evidente, en misiones para los que estamos mejor preparados, la vigilancia y la disuasión. Colaboración con todos los medios de la Xunta, integración con Guardia Civil, con Policía Nacional, con los ayuntamientos, con todas las entidades que están trabajando para prevenir esos incendios y conocimiento del entorno. Serán 30 patrullas, 40 vehículos e un total de 130 militares os que participen nestas tarefas de vixilancia. Tamén contarán cun avión non tripulado que permite gravar imaxes a kilómetros de distancia. Para o Goberno de España non hai límite de medios na resposta diante un incendio en Galicia. Así o fixemos o pasado ano, o máis virulento ata o de agora no que respecta aos lumes. Nese fatídico verán, Galicia foi comunidade autónoma que máis veces solicitou a colaboración dos medios do Estado español. Participamos na extinción de 118 incendios. Este ano ampliaránse as zonas nas que patrullarán os militares, reforzando o dispositivo da Xunta de Galicia. Actualmente utilizanse 12 drons de vixilancia e 153 cámaras despregadas por toda a comunidade cunha cobertura do 70% do territorio. É importante trasladarlle a aqueles que, no seu caso, pretenden sacar adiante incendios con a intención de provocar danos ás persoas e tamén aos bens, que os estamos vixiando con moitos ollos e que, por suposto, estamos apostando por esa vixiancia e disuasión, pero tamén pola investigación das causas dos incendios forestais e trasladarlle claramente tamén que no caso de que detectemos ese tipo de actividades, sobre eles caerá todo o peso da lei, como non pode ser doutro xeito. No 2022 a Operación Centinela percorreu 320.000 kilómetros dos montes galegos. Realizou preto de 5.600 vixilancias físicas e 11.000 minutos empregando sistemas aéreos controlados de xeito remoto.